Saúdos, comeza a conta atrás para que a cidade retroceda 2000 anos co Ar de Lucus. A festa que recrea os antepasados da antiga Lucus Augusti ofrece este ano un extenso programa para conmemorar os seus 10 anos de vida. Nuns instantes avanzamosles todas as novidades e amosamosles algunha das tendencias nos traxes deste ano. Antes, vemos outras novas da semana en titulares. Comezamos. Lugo de novo no mapa do mundo. A capital lucense entra con Madrid e a cidade murciana de Bullas na campaña mundial da ONU como cidades preparadas para resistir desastres. A empresa lucense de formación Dioptra é un claro exemplo de firma que incorporou con éxito as novas tecnoloxías. Nuns instres coñeceremos como traballan. Hoxe Xoán de Muxa fai unha parada na localidade das Augas, en Guitrir. E estaremos cas futuras figuras do fútbol do Clube Deportivo Lugo, que está moi pendentes do que ocorra o domingo co pase do Lugo ao ascenso da segunda A. Tamén nos introducimos no taller do único artesano profesional do esmalte en Lugo, Miguel Camaño, para coñecer o seu traballo. Este ano o Ar de Lucus ofrece unha ampla programación para conmemorar o seu 10º aniversario e o recén acadado distintivo de Festa de Interese Turístico Galego. Para esta edición especial, do 17 ao 19 de xuño, desenvolveránse na cidade máis de 250 actos, 40 máis que o ano pasado. A festa terá como tema central a unión entre as culturas romanas e castrexas. Ademais, o Concello impulsará novos espazos do centro e haberá acontecementos sorpresas dentro da programación oficial. Falta pouco menos dun mes para que os romanos e o pobo castrexo tomen un ano máis a cidade amurallada. O hermanamento de ambas culturas será o tema sobre o que o xire o Ar de Lucus deste 2011. Creemos que é un ano especial no que todo conta e no que todos estes grupos de castrexos merecen ese recoñecemento. E, polo tanto, que mellor que unir a cultura romana e a cultura castrexa pois neste 10º aniversario. Ademais destes 10 anos de vida, a festividade goza este ano da Declaración de Interese Turístico Galego. Sen dúbida, un feito moi importante, pero o mellor coñecemento é o da xente. O Ar de Lucus está moi ben, a verdade. É como de repente atoparte cun entroido en pleno brau. Está ben. Ademais, é curiosamente unha festa que empezou a despuntar moito, que ten co apoio popular, é o que máis me gusta. Creo que es una gran fiesta y una gran atracción para Lugo. Me gusta todo en general. El circo está bien, las batallas también, está todo muy bien. Ademais de manterse as actividades xa consolidadas, nesta edición o Concello aposta polo impulso de novos espazos. É o caso da Praza de San Marcos ou a de Campo Castelo, onde se situará o asentamento castrexo de Taranis. Pero haberá máis novidades. Temos outras novidades, pois neste caso no espacio do circo A Venganza das Amazonas, moitos pasarrúas pois de temática romana castrexa que mezclan pois espectáculos moi participativos, con lume, con fogo. Yo coincidió que me vino familia el año pasado de Marbella y no sabían lo del Ar de Lucus y vieron muy buen ambiente y les quedó ganas de volver este año. Eso sí te lo digo y que se empieza a conocer. Yo personalmente no me disfracé, pero a partir del año que viene habrá que empezar a hacerlo. A vestimenta é outro dos aspectos que cada vez teñen unha maior presenza na festa, por iso moitos anticipan estes días as súas compras. Os que máis triunfan son os traxes de romano, tanto para elas como para eles. Eu que levo a reina de Jordania cando visito a Roma, está gustando moito. Ten a capa, que fai de manga, está gustando moito. E pois este tamén está gustando moito, que é así, capo viés. En canto aos prezos, hainos para todos os petos. Temos, mira, este modelo, que sería cinturón, capa e vestido, desde 20 euros. E este outro modelo, que sería de 70 euros. Nos últimos anos, a venda de traxes aumentou considerablemente. Tendas como esta chegan a ingresar algúns días o triple do que gañarían calquera xornada do resto do ano. Está incrementando a venta. Sí, este ano, pues, mellor incluso que o ano pasado. Nesta edición esperanse superar os 10 millóns de beneficios que xerou o ano pasado o Ar de Lucus. Esta fin de semana o programa lúdico medioambiental Lugoteando achegará novas actividades ao Río Miño. A oferta vai dirixida a toda a familia e custa 5 euros por persoa. O wakeboard, paddle surf e as bolas de xogos acuáticos. Este ano engádense novidades como o kitesurf, os monopatíns eléctricos e paseos en batuxo. De feito, a modalidade Ligoteando está a ter unha gran acollida co Río Miño
como escenario. Este sábado haberá de novo paseos románticos nun batuixo tradicional, no que as parellas gozarán dunha travesía fluvial con degustación dun cóctel de produtos autóctonos. Será a partir das 8 do serán. A inscrición ás actividades pode facerse con antelación ou ben in situ antes de que comece cada actividade, o mesmo ocorre co pago. As persoas interesadas dispoñen de máis información nas páxinas web da Deputación e do Concello de Lugo. Segundo a ONU, Lugo é unha das 3 cidades españolas preparada para afrontar desastres. Xunto a Madrid e a localidade murciana de Bullas, a capital da muralla forma parte da campaña mundial para a reducción de desastres. A elaboración de plans de emerxencias e prevención por parte do Servizo de Protección Civil permitiu acadar esta acreditación. Nevaradas, inundacións, movementos sísmicos, incendios forestais e transporte de mercadorías perigosas son os principais riscos de desastre que ten Lugo. Segundo a ONU, a capital da muralla non só está preparada para reducir os seus efectos, ademais é un exemplo a seguir por outras cidades do mundo. Pois vimos de conseguir esta nominación por parte da ONU de que somos unha cidade preparada para as catástrofes, que é unha aposta importante por parte do equipo de goberno, unha aposta política e que, lógicamente, está sustentada en un traballo importante feito desde a área de seguridade e esencialmente de protección civil. Para acadar a acreditación de cidade resiliente, Protección Civil elaborou un informe no que se acredita o cumprimento dos parámetros fixados polas Nacións Unidas. Esa memoria se describen, de acuerdo con eso, las características territoriales, el estudio del territorio y de los riesgos y de las acciones que toma la organización municipal, el equipo de gobierno, el Concello de Lugo, para tratar de minimizar y ralentizar y evitar esos daños ante una posible catástrofe. O Concello conta con senllos plans de emerxencias municipal e de prevención e defensa contra incendios forestais que recollen un estudo de riscos. La Administración municipal, dentro de sus competencias, se organiza estudiando esos riesgos, valorándolos y considerando las acciones, por un lado, como inversiones para adquirir medios y recursos necesarios para actuar en caso de unha catástrofe. Os plans de actuación ante emerxencias inclúen a formación do persoal voluntario que xoga un papel esencial xunto ao acopio de materiais como sal para as estradas ou barreras anticontaminación no río.